para permitir que en lugar de eses dous cursos estalos levando unha persoa sola, pois garantir ese desdobre, que primeiro e segundo estén separados, o cal garante pois unha maior atención a todo o alumnado, porque estamos a falar de 16 nenos e nenas de dous niveis diferentes, de primeiro e segundo, e que ademais sempre se dan situacións de nenos ou nenas que precisan que teñen necesidades educativas especiais. Entón, susténtase o funcionamento do centro nun sobreesforzo do profesorado e incumprindo o propio acordo que a Xunta chegara con algúns sindicatos de que a partir de 14 nenos e nenas se desdobrarían os cursos agrupados. En todo caso, vos tiñades feito esa reclamación dende xa hai tempo, dende comezo do novo curso. A AMPA reclamou ese profesor máis profesorado para poder desdobrar esas aulas, e agora estivestes agardando a que remataran as vacacións de Nadal para ver se a volta esa incorporación se daba. Como esa incorporación non é efectiva, decidides leválo a Xunta a pleno para que sexa o goberno quen faga reclamación tamén, non? Sí, porque xa no curso pasado lembremos que houbera problemas en toda a comarca de falta de profesorado, en Sobera acadaras un acordo unánime para reivindicar pois que non sucedera eso ao curso vindeiro. Algúnas cousas melloráronse, pero esta situación non tanto a FIGA Ensino como a AMPA de Sober levamos dende o inicio de curso facendo esta reivindicación. Volvemos, como dixeche, das vacacións e continúase igual. A Consellería o que di é que o centro funciona ben, pero claro, é que está sustituindo un criterio obxectivo, unha rateo que ela mesma estableceu en 14 por un criterio subxectivo. Entonces, un pouco como quedas como en indefensión para reivindicar os dereitos, porque a que te atés? A norma, que é o que deberíamos aternos, ou a criterios subxectivos? Entón, non nos parece de recibo, a AMPA está mobilizada, nós, pois, o que queremos é apoiar esas reivindicacións, e creemos que é importante que houbera un acordo unánime do pleno. Estamos falando dun servizo básico, un territorio que aspira a ser patrimonio da humanidade, ten que coidar os servizos básicos para a humanidade que vivimos aquí, como é o ensino. Moi ben. A AMPA ten feito varias concentracións xa reclamando máis profesorado en varias ocasións, aí no colexio, na propia praza do Concello, diante o Concello, non? Sí, e tamén pois vai seguir con esas concentracións, pois ten todo o noso apoio, e tamén lles dixemos que a directiva da AMPA, que a nosa moción está a disposición, pois incluso se pode defender por parte da cidadanía do pleno, e nos presentámola hoxe, e queda aí pois a disposición de todo o pleno e da xente de Sober, porque creemos que é unha reivindicación que comparte a maioría da xente de Sober, independentemente da súa inscripción partidaria, das súas ideas. Está de acordo en que o Colexio de Sober teña o profesorado que necesita e o profesorado que lle corresponde segundo as normas da propia Consellería. Pois estaremos atentos a ver como remata percorrido esta moción e se atenden ou non as peticións formuladas non de agora, senón de o inicio do curso dende a AMPA do Colexio de Sober, neste caso en Quedazas, que recolla a Groma Sober e que levará o pleno do mes de febreiro nise Concello. Citabas o tema da candidatura da Ribeira Sacra Patrimonio Mundial. De feito, antes conversábamos co alcalde para falar desa cuestión. Vos fostes moi críticos e seguides sendo moi críticos con esa candidatura. Non sei se se ve agora con mellores ollos, Paula. Que o mellor? Si vedes mellor con outros ollos esa candidatura. Seguides valorando a de xeito negativo? Porque é unha candidatura que foi construída primeiro sobre uns criterios, logo cambiouse. Ese Ribeira Sacra Patrimonio da Auga é algo etéreo que trata de incluir na candidatura os efectos que produciron os encoros do franquismo. Ao final, querer facer unha candidatura con elementos inconexos, sen facer partícipe a cidadanía, sen entender pois o que significa esta cultura ribeirá, que lle dá singularidade ao territorio, e faltan moitos elementos nesa candidatura, sobre todo os que teñen que ver pois con cuestións etnográficas. É dicir, que a xente non é como unha candidatura de postal, de cara fora, como unha marca para vender o territorio. Pode ter aspectos positivos, pero tamén os terá negativos, porque se non se prepara o territorio para un efecto de publicidade tan grande, veremos que hai problemas que arrastra a Ribeira Sacra que continúan. E logo, a respecto da
servizos básicos, e non é de recibo que por un lado pois seña toda unha propaganda patrimonio da humanidade, por outro lado pois falten médicos no Concello do Courel, no hospital pois se tarde moito en ter citas, en que che den cita para cuestións urxentes, ou que falte profesorado nos centros de ensino, é que é como dous mundos, non? A realidade e a propaganda.